Contorna Windows. Dámosche a benvida a este vídeo pílula na que imos tratar un par de consellos para o uso de Windows. A que chamamos sistema operativo? O programa principal que fai que un dispositivo funcione e que nos permite abrir aplicacións, guardar arquivos, navegar por internet ou personalizar o noso escritorio. Aínda que existen varios sistemas operativos, como Mac OS, Linux, etc., Windows é un dos máis utilizados pola súa sinxeleza e compatibilidade. Imos ver como crear accesos directos e comprimir cartafoles, dous tips moi útiles para o teu día a día. En primeiro lugar, que é un acceso directo? É como un atallo que nos permite abrir máis rapidamente un programa, un cartafol ou un arquivo, sen ter que buscalo na súa localización orixinal. Recomendámosche que teñas un acceso directo daquilo que uses moito para telo a man no teu escritorio. Para crear un acceso directo, segue estes pasos. 1. Busca o arquivo ou programa que queres ter máis a man. 2. Fai clic co botón dereito ou secundario do rato. 3. Abrirase un menú desplegable. Busca a opción Mostrar más opciones. Despois, enviar a e selecciona Escritorio, crear acceso directo. Verás que aparece unha nova icona no escritorio cunha pequena frecha. Ese é o teu acceso directo. Así de fácil. Agora, vexamos que significa comprimir un cartafol, aínda que tamén pode ser un ou máis arquivos. Comprimir é reducir o tamaño para que ocupen menos espazo e metelo todo nun só arquivo. Para comprimir un cartafol, fai isto. 1. Busca o cartafol ou arquivo que queres comprimir. 2. Fai clic co botón dereito ou secundario do teu rato. 3. Elixe Mostrar más opciones. E despois, enviar a e carpeta comprimida en zip. Zip é un dos formatos de compresión de arquivos. Windows creará un novo arquivo cunha icona diferente. Sinxelo, verdade? Convidámosche a que sigas aprendendo inscribíndoche no curso completo de Esenciais. Grazas pola túa atención. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Rede.e. Colabora Fundación 11. Financiado pola Unión Europea. Next Generation. Plan de recuperación. Goberno de España.